A semana pasada trouxémoslles un reto de memoria musical aos concursantes das batallas. Esta semana, da Mandequía, traémoslles algo máis visual. Vamos a poñerlle fotos de artistas galegos cando eran máis novos e eles van a ter que adiviñar quenes son. Para iso contarán con unha pista e dúas opcións. Serán quen de adiviñar quen son os artistas da terra ou será todo un epic fail? Ostras, pero serán gallos. Vamos a empezar como se non miras nada. Vale, vamos, como borramos. Pista. Din que non se fai vello e se o fai até o Vega ten un filtro incorporado. É Juan Pardo ou é Galloso? Claramente galloso. Hombre, con ese pelazo. Con ese pelazo. Pois é Galloso. Só precisa un micro, uns colegas e unhas bengalas para que teñas a festa asegurada. Carlangas ou Lito da Panorama? Carlangas. É Lito da Panorama. Despista porque antes tiña pelo. Afundeuse o barco e ademais montaron un Cristo. É Hard, GZ ou Cue? Cue. Un besazo para el Cue desde aquí, joder. Si el barco se hunde, se de David Jones. Empezou a tocar a gaita aos 3 anos e fixeronlle unha pequeniña para ela. É Cristina Pato ou Susana Seivane? Cristina Pato. Susana Seivane. Podía ser calquera das dúas, porque tocan a gaita desde fai moito, Bueno. pero... É probable que lle preguntase a Pili Pampín se quería uns kiwis, baiuca ou ortiga. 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 Moi ben. Artista de Cambre que saiu en La Voz e desde iso volveu ás andadas. Quen pode ser, Hugo Torreiro ou Javi Sega? Pois non teño nin idea, así que digo Javi Seca. Era Hugo Torreiro. Joda, bueno, lo que hai. Javi Sega é ese. Y ahora vuelvo a las andadas.